Unha vez houve un home que nunca dixo meu. Xoán Xesús González, independentista e marxista. Un cantero rural que se convirtió a sí mismo en maestro e abogado. Un agitador que adopta distintas formas, como un diablo rojo. Periodista, editor, sindicalista, escritor. Petou nas portas do mundo. Chamou no meu corazón. Resulta curioso, non che chega con escribir en galego que por riba todas as protagonistas son mulleres. Echo que ten sen unha atravesada. Falaba con palabras que semellaban pombas. Nada nin ninguén pode obrigarnos a ficar unidos a un estado que supón unha ruína eminente e un perigo constante. Tempos son chegados para libertar a terra galega do caciquismo negreiro que nos asoballa, para matar as toupas que nos comen os dereitos da xente e nos rillan as liberdades políticas que merecemos. As cousas á súa beira púñanse brancas. A estatuto ou non? Como quedou a cousa? Unha volta para todos! Máis dun millón de votos a favor! Xa temos autogoberno! Nascíalle nos ollos unha brente, como un río de luz. Que dos días despois del glorioso alzamiento nacional, armó 50 obreros e campesinos, se dirigió con ellos a Santiago de Compostela, donde tomó la ciudad e organizó la resistencia a las tropas nacionales. Ou como un Marlon xano de gaivotas. Irmáns! Vimos parar o fascismo! ¡Te había dicho que me hablas en castellano, hijo de puta! ¡Mírame los ojos, roja de mierda! ¡Hijo de puta! Un bálsamo de amor tiña aquel hombre. Para esta miña dor sen nome.